Alfonso Rueda participou na inauguración da nova sede da Corporación Hijos de Ribera, na Coruña, un acto no que destacou a compañía como exemplo de Galicia competitiva, innovadora e con forte arraigo no territorio. Durante a inauguración, o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, puxo en valor a compañía como exemplo de empresa galega que medra dende o territorio con vocación internacional, sen perder a súa identidade. Lembrou tamén a presentación hai un ano das instalacións de Estrella Galicia en Morás, en Arteixo, consideradas unha das fábricas máis importantes de Europa. Rueda agradeceu o compromiso de Hijos de Ribera co territorio e puxo como exemplo a marca Estrella Galicia, a que definiu como un emblema dentro e fora de España, símbolo da conexión entre a identidade e éxito empresarial. Si a Estrella le va tan bien, y creo que a Galicia también, es porque tenemos esa unión. E igual que los gallegos vamos por el mundo presumiendo de cerveza, que nos abre muchas puertas, Estrella Galicia va por el mundo presumiendo de gallega. Y al final esa asociación, ese hermanamiento permanente, creo que funciona muy bien. Insisto, es síntoma de muchas cosas. A los gallegos se nos quiere por cómo somos, por lo que hacemos, esa Galicia calidade en la que insistimos tanto, lo cual Estrella es una muestra perfecta. Funciona y funciona cada vez más. O presidente subliñou a aposta da Xunta por impulsar a industria en Galicia con medidas de apoio e novos proxectos, programas de formación e iniciativas como a FP Dual ou as microformacións, destinadas a mellorar a cualificación laboral. Tamén destacou unha das principais liñas estratéxicas do goberno autonómico, a aposta en marcha de 12 millóns de metros cadrados de solo industrial ata o ano 2030, co obxectivo de facilitar a implantación e o crecemento de empresas na comunidade.